O presidente do Partido Popular en Galicia, Alberto Núñez Feijó, acudiu onte a Boiro para respaldar o candidato do Partido Popular a Alcaldía, Juan José Dieste. Feijó centrou o seu discurso en pedir a unidade aos seus ante uns comicios nos que se sogan moito e contrapuso a solidez do proxeto popular fronte a outros partidos. O municipio de Boiro contou onte coa presenza do presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijó, O motivo principal da súa asistencia foi a de roupar ao candidato do seu partido á alcaldía do municipio Juan José Dieste. Este abreu as intervencións sinalando que Boiro converteuse nun referente e por iso deu as grazas a Feijó, porque co seu apoio Boiro recibiu o ano pasado máis de 8,2 millóns de euros. Ese millón casi 200 para emprego, para os xóvenes, para a industria, para as empresas. 1,2 millóns para medio rural, para as aldeas, para as parroquias, para os saneamentos, máis de 2 millóns de euros o ano pasado, para o Pazo de Goiáns, un noso emblema, máis de 1 millón de euros, para os nosos mariñeiros, para eses pantalóns de mariscadores, eses pantalóns de bateiros, gracias personalmente, xo debemos a ti, por eses pantalóns de bateiros que vamos a disfrutar, por ese por axudarnos a facer ese magnífico paseo que é asombro de todos, que é o paseo do río Breiro, é o paseo do esteiro do río Coroño, que nos introduce a Boiro na modernidade, no medio ambiente e na no sostenibilidade. Un país ou un pueblo máis humano para todos. Moitas gracias. Gracias ao Concello de Boiro, gracias ao Partido Popular, gracias ao noso presidente da Xunta, No acto tamén estiveron presentes o presidente provincial do PP, Diego Calvo, e a vicesecretaria de Comunicación do Partido Popular, Marta González. Pola súa banda, González aproveitou a ocasión para indicar que a Xunta e Feijó son a envexa de distintos puntos da xeografía española. Nacional, tócame viaxar a menudo por outras comunidades autónomas polo resto de España e podo asegurarvos que o goberno da Xunta e o presidente Feijó son a envexa en todos os sitios aos que vou. Presidente, tens que saber isto. Diego Calvo, en cambio, fixo finca pena o traballo levado a cabo por dieste ao fronte da alcaldía. Eu, eu quero agradecer a él e a todos os integrantes do Partido Popular de Boiro o seu traballo. É certo que a xunta vos deu moitos millóns. É un deses alcaldes que sempre está pendente de alguna cousa en Boiro. O presidente do Partido Popular en Galicia, Alberto Núñez Feijó, Foi o último en intervir e fixo pedindo a unidade aos seus ante uns comicios nos que se xoga moito e contrapuxo a solidez do proxecto popular fronte a outros partidos. Creo que todos os que estamos aquí somos perfectamente coñecedores de que nos xogamos moitas cousas. De que nos xogamos seguir chamándonos España, de que nos xogamos ser iguales ao resto dos españois, de que nos xogamos que Galicia teña un respeto institucional como ten eh, o resto das comunidades autónomas, De que nos xogamos emprego, benestar, liberdades, que nos xogamos prestixo internacional. En definitiva, que un conxunto de ciudadanos que viven libremente nunha nación de 500 anos como é España, 47 millóns de ciudadanos, se xogan moitas cousas dentro deste de mes. Feijó acude hoxe aos municipios de Muros e Noia para respaldar, como nesta ocasión, aos respectivos candidatos do Partido Alcaldía.